gestionar e aproveitamento sostible de parcelas da parroquia de Alixo, ese é o concepto general. Aquí a principal idea é intentar evitar incendios forestales, que vos sabedes aquí máis que ningún outro sitio seguramente a problemática que aquí hai. Buscando máis alá de vamos a cambiar eucaliptos por ordenar os eucaliptos, vamos a cambiarlos por outros aproveitamentos forestales, que lle dera un título un pouco ao nombre do proxecto, que era cortafuegos productivos, intentar generar actividade económica máis alá de evitar os incendios, sino crear unha actividade económica que pode ser un plantexamento xa non só grandes hectáreas, grandes cantidades de calquera idea, senón que sean pequenas parcelas de pequenas ubicacións que generen un valor añadido, que generen un produto novo, un produto distinto, que generen emprendemento, o sea, que podan crear xente que posa dedicar a eso, inda que non só sea exclusivamente a eso, senón tamén pensado como un complemento á actividade que teñen, ¿no? Que teña gando, pois, que aproveite de todo. Aquí participan o Isolándico, basicamente como productor principal do Interreg, do Tudove europeo, de todos os Ourense, lógicamente, e, neste caso, o Concello do Val de Valdeorras. Este proxecto, ao ser un proxecto europeo, tamén se fai, digamos, en dúas zonas, en dúas regións distintas. Neste caso aquí en Olargo, nunha finca de prácticas, varias, concretamente, pero unha que se vai desoberar principalmente en Alixo, outras en Francia, en Oz, na zona de Oz, onde se fai un pouco a mesma idea, o mesmo tipo de traballo, e a finales de junio se fará unha comparativa dos proxectos que se fixeron en Oz e as perspectivas que se fixeron ali con os que respecto ao que se fixo aquí. Coa idea de sacar un informe de gestión general que diga en estas zonas, en zonas que teñen problemáticas de incendios, onde hai unha principal ruralidade da población, hai terrenos baldíos ou desaproveitados, cal é a mellor idea, cal é o mellor plan de traballo para esa zona. Para o general, esa é a idea general hai unha oportunidade de traballo, por exemplo, de aromáticas, que pode ter unha grandísima repercusión. Eu creo moito nesa parte. A parte de aromáticas e a de setas, que son coas que inician o curso, porque creo que hai moitísimo potencial, aparte económicamente moi forte, pero aí fan falta unha das grandes necesidades que se teñen é personal técnico que te guíe, que te asesore, non que te diga, ti planta isto, dentro dun ano veño a ver se recolle ou non. Pois, que veña ese curso que sepa que cabe esa posibilidade de ser un pouquiño asesor da xente que se quera iniciar. Porque esta zona, o que decíamos antes, está suficientemente lonxe, é suficientemente ubicado nunha distancia onde a mellor personal que te pode vir a axudar, respecto a xente que nos vai a vir a dar esos cursos, un veñen dende Coruña, outros veñen dende Eume, dende Lugo, son xente que non está inmediatamente aquí. E estaría ben como unha salida profesional que alguén se poda formar un pouco cos profes que vai a ver, que son realmente vos, para ser un pouco os asesores ou a vista nesta zona. Como un plantexamento general á vista de que a zona do Barco, esta zona de aquí, se desarrolla xa non só unha diversificación de produtos, sino unha diversificación en canto a visitas. Non sei se vos sona o caso do Observa da Biosfera de Terras do Mandeo, de Betanzos. É un sitio curiosísimo, teñen rutas gastronómicas e rutas turísticas sobre os cultivos. É curioso, solo sobre unhas rutas agroalimentarias, chaman. Ali ves té, ves aromáticas, ves medicinales, ves setas. Hai xente moi pequena, a maioría complementaria, pero que teñen, digamos, marca propia, a defenden con moito ímpetu, incluso a propia Terra do Mandeo ten a súa propia marca, e iso empezou con unha pequena cousa e agora entran dentro das guías turísticas. Que xente que veña a este curso, que veña a estas accións, tamén teña a posibilidade de emprender día, vou ensinar toda esta riqueza máis alá, dito con todo cariño, máis alá do viño, máis eu veño do sector do viño, é un sector que me gusta, pero máis alá de eso, esta zona pode ofrecer moitas posibilidades, relacionada sempre coa cuestión de evitar incendios e de mellorar e de generar unha reestructuración en terrenos que están con perigosidade alta, sobre todo de incendios. Básicamente, é crear emprego local vinculado ás actividades ambientales e agrarias. Ese é o que se busca. A idea da foto sería magnífica, pero a ver se chegamos. Inda que cada vez hai máis fincas de formación, unha serie de actividades formativas. Ao final, o proxecto é un proxecto de investigación e de probas, pero de paso é un proxecto formativo onde vamos a intentar que todo o alumnado que veña sexa capaz de levar o seu pequena, mediano, gran explotación adiante sobre as ideas que hai. Da igual que sepan algo ou non sepan nada, vamos a partir da base de que non saben nada, pero que sean capaces de levarlo para adiante. Vamos a facer módulo de emprendimento e revalorización rural, emprendimento basicamente
empresarial para que se genere desde o principio unha iniciativa. Como que estes cursos non son un curso de fin de semana para pasar un rato, non sei se me explico, sino que haxa unha iniciativa de que a xente polo menos teña os principios básicos de emprendemento e que sepa onde se mete. É un curso que vai a durar toda a longitud do proxecto, son 20 horas, pero son online, unha plataforma que temos a través de Sinergia, na que os alumnos agora mesmo xa teñen o acceso, poden acceder a partir de mañá, xa que é cando empeza ese curso, ata o 30 de junio, que é o último día de plazo.